o Ateneo acostuma a facer este día de Día con Nós unha conferencia en outra persoa a que homenaxeala neste ano. Sempre se procura que o conferenciante que nos ven posar a persoa, neste caso a escritora María Victoria, sexa alguén relacionado con ela, relacionado dun xeito ou do outro. Eu non teño que presentar a Jesús Rada, para mí, xusto. Non vou falar de María Victoria, para eso non vai falar. Pero eu si vou falar de por que pensamos que Jesús Rábade é unha persona moi asentada para falarnos de María Victoria, se non é a máis asentada. Pero para iso, en poucas palabras, temos que retroceder ao ano 1966. Temos que ir a unha cidade concreta, a Lugo, a un centro docente concreto, o masculino. E ali, María Victoria era unha rapaciña que empezaba. Tamén había un rapaz que empezaba, que se chamaba Emilio Rabadé. E había un estudiante de nome Jesús Rábade Paredes. Para mí, dende entón, susto. Un día, María Victoria díxome que tiña un clase en terceiro B. Que tiña en clase a un gran poeta. Eu non sabía nada, pero claro, cheguei a clase, chamei a Jesús Rábade Paredes, que puxose en pé un rapaz, lembro-me perfectamente, un xersei azul celeste que tiña unha bandiña branca. Xa me dite conta de que era, tiña un aire de lucense, de arrego, de chaideo, precioso, enxere de todo. E dali comezou unha amistade que aquí nos ten, pero que foi impresionante, o que foi precioso, foi cando eu me empecé a ler as súas poesías. Ao principio escribía en tercetos encadenados. Logo viñeron os xogos minervais, e Jesús meteuse nos sonetos, meteuse que non había que non parara. Parecía lo que debe un diario. Sonetos. Eu non podía dicir que o que máis que eu podía dicir, licenciado en ciencias, era que aquilo me gustaba. Pero estaba María Victoria. E ali comenzou unha relación de mestre e alumno. María Victoria sí que te contou a él, sí que te falou a él de lo que ocurría, das metáforas, das métricas, da estructura, da tal. E ali Jesús foi aprendendo todo o arte da poesía. Aí naceu unha relación que logo suso de tamén, como María Victoria foi cambiando, foi mudando, foi pasando ao galego, comezou a ser escritora, e foi unha cuestión que seguro que María Victoria non sabía da formación poética de Suso, casi como dende primeira fila, pero el tamén nos pode falar de María Victoria dende primeira fila. Eu xa non vou dicir máis, porque quen vai falar de María Victoria é el. Simplemente dicir as cousas. Para mí, presentarte é unha honra tremenda. Presentarte a conta de María Victoria tamén é unha emoción tremenda. Jesús. Contou tamén a relación, aquela primeira, tan importante, cando un está necesitado de tantas sedes, está necesitado de tantas cousas, sobre todo un alumno que chega das terras labregas de Lugo ao instituto e sabe que ten que deixar o seu idioma á porta do centro
e é recibido, polo menos por dúas persoas dese centro, gasalleiramente en galego, é admirable. É un agradecemento eterno que vou deixar constante. Emilio contou moi ben esa relación, ele é testemunha dele. Testemunha tamén de primeira fila, porque nos paseos literarios que eu daba por Lugo con María Vitoria, na hora dos recreos, no seu coche, deses paseos tamén é testemunha da primeira de que tamén nos levaba a un grupiño de alumnos recén deixado do lado. Eu tiña casi 16 anos nese momento, unha idade importante. Voulles ler por medir o tempo, non máis, porque eu falaría eternamente de María Vitoria e da súa obra. Levo moitas horas, moitos días, a miña muller testigo, dedicados ao estudo da obra, case un ano, vai facer un ano. É moi difícil reflexionar con rigor sobre a obra desta autora, o tempo contado. Non quería excederme, e por iso traio medido o tempo. Por respecto á universidade, e por respecto a ustedes, merecedores do rigor na exposición, por consideración ao tempo, como dicía, que é sempre limitado, pola exigencia reflexiva do tema, que non debe fiarse nin á improvisación nin á memoria, por iso omito as palabras escritas. En fin, porque son escritor, máis que orador retórico, vou transmitirlles unhas poucas notas sintetizadoras sobre a personalidade e a obra creativa de María Vitoria Moreno, que facer o que levo dedicando horas e horas de traballo. Antes de que remate este mes de maio, que estou desexando que así sexa, estou disfrutando moito, pero estáme cansando moito tamén. Terán nas librerías unha publicación de Xesús Alonso Montero, Xavier Semín e miña sobre a autora, que por a miña parte é agradecemento tributado aos seus méritos de creadora galega. Creadora non en galego, non é Lorca escribindo 6 poemas, non, é María Vitoria creando desde a lingua galega, desde dentro, que isto é o importante. E tamén, por débeda persoal con ela, por me ter orientado tamén os meus primeiros pasos nesta difícil e silenciosa arte que é a escritura. Voulles ler un cuarteto dun soneto do seu libro póstumo, posto que se publicou un ano despois da súa morte, un libro que deixou aberto sobre a mesa, un libro en proceso, inacabado. Eu sei que rompeu moitos poemas na Vitoria, non sei a razón, eu coñecinos, non aparece, non aparece no libro. Aparece unha última fase da súa vida que importa neste caso. Empeza. Namorada, onte lanzado no Facebook, a propósito porque é definitorio. Namorada de outonos e soltores, peregrina nas gándaras da vida, buscaches no tremor da atardecida fragancias bellas de ilusións e amores. Esta é María Vitoria Moreno Márquez, que chega ao Instituto de Lugo na década dos 60, primeiros da década dos 60, acompañada dun cego o que serviu na vida ata que el morreu tarde como lazarillo, non máis nin
ela correspondeu máis tampouco, deso son consciente, sei. Foi Lazarillo este ano, unha muller que se dá, generosa, inteligente, plena de saberes, pero foi o Lazarillo no certo, iso foi toda a vida. Pedía amor e non o tiña, daba amor e non era correspondida. Esta é a súa historia, esta é a historia que reflexa destes versos eróticos, que son do final da súa vida, posiblemente cando estaba enferma de cancro, a punto de morrer. Eu non sei se hai un guión que eu elaborei, non, a imaxe de aquí. Trata de unha serie de posicións, o mellor que foi a miña relación con María Victoria Moreno. Nun ambiente profesoral máis ben gris e mediocre, a chegada ao Instituto Masculino de Lugo dunha profesora nova, aberta de talante e de saberes, viña da Escola Filolóxica de Don Damaso Alonso e de Rafael La Pesa, un modernizador, como sabedes, dos estudos literarios. Non podía pasar desapercibida a súa presenza, sobre todo pola súa implicación na materia impartida e a vocación de transmitir aos alumnos con persoal entrega. A segunda impresión que cargo dela é unha mirada inteligente, tímida e uns ollos saturados dunha saudade inmensa. Lugo opera o milagre da venturosa conversión dunha peregrina cacereña en Galicia. Dous cursos de docencia que foi os que coincidín con ela en Lugo marcaron decisivamente a miña vocación e ampliaron a miña formación humana e literaria con textos que entón estaban exiliados, textos que nos estaban vetados polo franquismo. Os mellores textos, tal vez, de Neruda, de Miguel Hernández, mesmo de Antonio Machado, moito de Lorca, foron dados por ela aos alumnos en fotocopia, e isto é pan, é pan. Os autores galegos chegarían máis tarde da man de Alonso Montero, outro meu excelente profesor. Recordo tamén certa dedicación discreta e extraescolar dela en breves percorridos no tempo do recreo ou nas horas de garda por aqueles corredores amplos en semisombra, dedicación en exclusiva que eu tiven como acompañamentos literarios. Desde a área de lingua española, o profesor Alonso Montero organizara para mestres e alumnos clases voluntarias de iniciación en galego, era o ano 65, nas que seguramente ela participa de algún modo desde o Seminario de Lingua e Literatura Española no que está radicado. Tamén participa na convocatoria de concursos literarios que o propio Instituto para o alumnado, nos que nos iniciamos, cito algúns, Darío Joan Cabana, Fiz Vergara Vilariño, Rodríguez Barrio, os irmáns Valcárcel e eu mesmo. María Victoria Moreno, moi pronto e voluntariamente, decidiu someterse a unha inmersión na lingua, relacionándose con falantes do común. Eu son testigo, a pensión onde vivía durante a semana en Lugo estaba resentada por unha paisana, unha muller da aldea. Eu estive vendo-a unha tarde que ela estaba enferma, estive vendo ali e falei coa señora da casa, que era a propósito unha muller falante, unha das falantes do común. E maiormente, esta inmersión producíase comigo nun convenio non explicitado
en conversas e intercambios lírico-epistolares durante algúns veráns carteábamos con frecuencia, eu enviaba poemas que escribía, ela notábamos, era unha orientación. Tempo no que eu atendía a cartería do meu pai. Segundo confesión propia repetida por ela, di ela, eu aprendi galego e fíxenme galega por amor. A interpretación deste aserto non pode ser ambigua. Primeiro namorouse e despois escribiu en galego e amou a Galicia. Este é o proceso. Así, neste contexto, naceron os textos do meu primeiro libro, Entre o amor, o influxo das primeiras lecturas, fundamentalmente Miguel Hernández, e a denuncia. Son dous aspectos, o amor e a denuncia permanentes, por certo, da miña obra. En 1969, xa desde Pontevedra, e lá estivo do 65 ao 67, marchou do 67 a Pontevedra, xa definitivamente, eu permaneci en Lugo, axúdame a organizar, xestiona coa editorial Celta de Lugo e prologa Xuntos cada mañán, o meu primeiro libro, impreso a conta de premios literarios e dunha beca que entón eu disfrutaba no Colexio Menor de Lugo, que era quen me administraba. Por eso Emilio fala dun xersé azul claro, unha banda que odio. Tiña a mellor beca. Tiña 20.000 pesetas de beca no ano 65, que era unha fortuna. E non chegaba administrada polos falanxistas para pagar o ano de estudio. De acordo? Ainda o colexio demandaba cartos ao meu pai a fin de mes. Desde a cidade do Lérez, esta activa muller compatibiliza o seu labor docente coa cofundación da librería Xuntanza e a que foi unha ruína polos socios. E a organización de actos pola causa, a boa causa, a causa da cultura, a causa da lingua, a causa da Galicia, na Sociedade Amigos da Cultura de Pontevedra. Ali me chama, en 1970, ás portas do meu servicio militar, para unha conferencia sobre os poetas como creadores de conciencia. Era o título máis comprometido que se podía dicir naquele contexto. Por suposto, o título podría ser os poetas como revulsivo, político ou social, porque era o que eu quería decir, é o que dixe. Pero tiña que pasar censura. Así que os poetas como creadores de conciencia, con ampla cobertura, por certo, máis que se dá hoxe aos actos culturais, con ampla cobertura do Día de Pontevedra, moi ampla. Tamén o xefe da policía sentado dentro do auditorio. O tempo, a ela, tamén por isto, retírase o pasaporte, a min, denégaseme a prórroga, porque se me suprime a beca por estudiar, e chámaseme a filas, con represión individualizada que non lles vou contar. Daquela indefensión e soidade, a Garda Civil pedindo informes pola miña aldea, fíxense que escándalo para un fillo, os pais labregos que non saben nada de nada, que vai a Garda Civil preguntando quen é este individuo, fala con vostedes que eu pensaba. Isto pasou. A perda da beca, primeiro ano de universidade, e a temporal emigración por necesidade a Suiza, sentín ainda o seu acompañamento da profesora, e tamén as puntuais axudas de Xesús Alonso Montero e Rafael Bárez, de que celebramos un acto hai pouco, un abogado laboralista
que a raíz dos sucesos de Ferrol sufriu presidio no Sar. En 1972, María Victoria e o seu home visitan a casa de meus pais en Seixas, na terra xa de Lugo. Visitan porque ela que oi falar durante 2 semanas que foi de festivo na terra xa. Oi falar xa, e falase compactamente galego, verdad? Ela quer entregarse á vida plenamente, que está o conseguindo e consigo. Tempo que aproveitamos para intercambiar criterios sobre serias publicacións próximas dela e miñas. Daquela xa se movía con facilidade no galego e penso que nesta ocasión eu estou na base como estimulador e asesor do seu paso decidido a se expresar no futuro en lingua galega. Un ano despois, con prólogo de Alonso Montero, aparece Mar Adiante, a súa primeira aportación literaria ao noso idioma, unha historia infantil de grandes e pequenos, na que embarcou precisamente a parte da miña familia galega e a parte da familia do profesor Alonso. A partir desta data e durante unha década, imparte, por amor e devoción, cursos de lingua galega e dicta conferencias en Pontevedra e nas vilas da provincia fundamentalmente, pero eu teño registrado a través dos estudos de José Luis García Mato, que estivo nos 70 poucos, tamén en Vilalba, é dicir, que saiu da provincia de Pontevedra. Coa introducción da lingua e literatura galegas no ensino, a editorial Galaxia pónnos en contacto de novo neste intermedio. É o caso con Melena, houve polas circunstancias, claro, pois un afastamento. A editorial pónnos de novo en contacto no ano 84 para a elaboración de materiais de bachillerato e couro. Fixemos unha grande aportación, hoxe moi estimada aínda, que foi fundamentalmente literatura do século XX. Un repaso temático polos temas esenciais dun século tan conflictivo da nosa literatura. Unha monografía que aínda hoxe se consulta. Era destinada a couro, pero en couro non se aproveitamos sobre todo os profesores de couro, aproveitouse máis polo alumnado da universidade. Por a súa parte, ela, dentro do ámbito da divulgación didáctica, publicou o manual Verso e Prosa, que eu recomendo para quen queira versarse neste asunto. Verso e prosa a partir de textos dos autores galegos, vamos explicando como fixeron o Rafael Artesa no manual similar, vai-nos explicando en que consiste a prosa, en que consiste o verso, etc. Os 20 últimos anos da súa vida a prazo serán intensamente productivos no eido creativo, coincidindo tamén, paradoxalmente, un necesario sosego familiar. Ao fin da súa vida parece que atopa, non sei ata que punto, ese ansiado amor depurado durante toda a súa vida. Dentro da narración de protagonismo adolescente, celebrada por crítica e lectores, debemos significar os títulos Leonardo e os Fontaneiros, Anagnórise e Guerreiras de Seda e Lino, con numerosas reedicións as dúas primeiras. Ten unha abundante produción para nenos, de literatura infantil, pero eu creo que María Victoria pasa a historia da literatura galega fundamentalmente por unha destas 3 obras que acabo de citar, que son obras escritas para todos os públicos, se ven a mercadotecnia, a se ubicou no punto completo de literatura juvenil, non sei o que é iso. Algún día tenho que pedir como expliquen os factores, verdade?
entendido para grandes, pero etiquetanlo para os xuris, ou non sei o que. O que sí, os protagonistas das súas historias son adolescentes moi espabilados, adolescentes fora do común, adolescentes atípicos, adolescentes maduros. Razóns algunhas para vermos a María Victoria Moreno. Vou salientar aqueles trazos significativos destas tres obras. Nun breve texto inédito, hoxe xa non, cando escribí este texto sí, que acaba de publicarse, é un texto titulado Nosotras, saiu hai uns días. María Victoria Moreno realiza unha valoración do labor creativo para a infancia dun grupo de precursoras. É un texto fermoso, é un texto importante para a socioloxía da literatura, a literatura infantil galega. As precursoras son para ela Palmira Boullosa, Elena Villar, Ana María Fernández, Úrsula Geis e ela mesma. Todas cun especial coñecemento da problemática das aulas, dos cambios no ideario educativo que se están producindo e, sobre todo, das experiencias dos seus propios fillos, cuestión importante. Por iso, escribe, cando podemos, buscamos o reencontro máis sincero cos anos da nosa infancia e desde ese mundo intentamos falar cos rapaces de hoxe sobre as cousas que eles entenden. Tratando de situar o grupo entre os homes escritores dese tempo, manifesta que vivimos como cidadáns de a pé nunha Galicia que loita por incorporarse dignamente á modernidade. E, con certa ironía, vou tomando autoeloxio, é unha característica persoal dele. De todos modos, existe un xeito humilde de sentirse importante, o das que abren camiño sen deixaren constancia da pegada. Paso ao aspecto da obra de adultos. A conmoción ante a paisaxe. Vexen que as notas que vou citar son notas constantes na literatura galega de todos os tempos, desde a Idade Media. Incorporou tamén o corpus literario de Galicia e María Victoria Moreno. Fala tanto desde dentro do país que non se nota. É dicir, é o autor que vai en paralelo moitas veces con Cabanillas e a súa lectura, e con Otero Pedraio e a súa lectura. E máis, en María Victoria hai máis rigor narrativo que en Otero. Otero, xa saben vostedes que era un orador brillantísimo, pero era un home relativamente perdido. É dicir, as súas obras deixan moito que desexar neste aspecto. A súa obra máis perfecta é alrededor de sí, e é porque eu creo que os amigos, os compañeros de Gracia le fixeron fiar fino, Don Ramón Desbordadas. A conmoción, pois, ante a paisaxe, o predominio das actitudes lírica e satírica, a reescritura de lendas e de mitos e o culto ao sentimento son trazos que conforman todo canto escribimos, di ela. En efecto, a vocación cosmopolita que caracteriza a Galicia determina que os temas tratados polos seus escritores cubran un amplo espectro, pero a actitude que define a resposta do país ante cosmos e ante a vida permanece inalterable desde os tempos máis antigos ata hoxe. E conclúe: escribimos con decoro, escribimos con exixencia,
é das autoras máis exixentes da literatura chamada xuvenil. Integrámonos na literatura do noso povo e non fixemos máis que comezar. Este texto está escrito á altura de 1990. Tiña unha serie de claves interpretativas que vou obviar, se acaso nos sobra tempo, dialogamos con os demais. Eu vou falar de 3 novelas exemplares e titulo Dous este rótulo non inocentemente, porque hai moito de Cervantes no fondo destas novelas. Se saben que era unha coleccionista de Quixotes, creo que tiña 100 na súa casa, 100 edicións do Quixote, entre as de aquí e as de fora. Da totalidade da súa obra en prosa, para a infancia ou para adultos, fortemente interrelacionada, como explicaba nesta caracterización do macrotexto, é necesario deterse con demora en 3 textos que, pola súa dimensión e arquitectura, merecen sen reservas o nome de novela, sexa cal sexa o parámetro estimado. Son Leonardo e os Fontaneiros, Anagnórice e Guedellas de seda e liño, textos cun propósito claro de renovación en técnica e contidos e largamente estimados por xeracións de lectores. Plenamente concebidas con perspectiva adulta, todas teñen protagonista adolescente. Todas reiteran espazos narrativos como un tecido de correspondencias e todas reconstrúen ambientes naturais onde certos elementos da paisaxe, o sol, o vento, o solpor, as nubes, a chuvia, a brétema, as estrelas, adquiren un papel animado e protagónico. Escriba para a infancia ou para adolescentes, María Victoria Moreno nunca cede na exixencia e no decoro, pois é consciente de que fai literatura. Tal actitude, que deberá ser norma na masa de cultivadores da que deben chamarse literatura juvenil, comporta nos seus textos respecto ao público lector, elevación literaria e dignidade, de ningún modo calquera tipo de rebaixa, poda ou recorte no produto estético. En efecto, sabe por experiencia que a boa arte sempre colabora na aprendizaxe humana dos lectores e no cultivo da sensibilidade que os fai medrar por dentro. Obra narrativa, en resume, perfectamente axustada na expresión e nos contidos, non só a nosa propia tradición literaria, senón, e sobre todo, o espazo cultural e social no que se ubica, circunstancia que proba por si mesma os seus dotes de integración, coñecemento e asunción dun mundo que ende xamais considerou alleo. Nela dase unha entrega sen reservas a esa estrela amorosa que a guía. Un trazo común ás 3 historias mencionadas é a naturalidade da narración, que é o máis difícil de facer. Confidencial e próxima, ou cando non, filtrada en primeira persoa a través de protagonistas adolescentes e maduros, feito que comunica a aparencia de experiencias vividas. Tal actitude conduce con frecuencia a identificar os acontecementos narrativos con resonancias biográficas da autora, por exemplo, Panfilia, Bondade,
desenlace e conversión positivos, ou ben a aproximar a relativa falta de distanciamento dos sucesos que se narran co autobiografismo. Xeralmente, a realidade preséntase repartida e compartida en tipos e vivencias, verificándose a tendencia ao protagonismo colectivo, sobre todo en Leonardo dos Fontanillos. En efecto, hai motivos recurrentes que só poden explicarse se detrás se adiviña a sombra da escritora, remansos de conciencia, onirismo, evocación e soño, sumisión e rebeldía, colisión da estrutura familiar e social, ultrasensibilidade perceptiva, idealización de tipos e de ambientes, pero tamén presentación de poboados que viven na miseria, combatidos polo poder, como o poboado xitano de Bellas de Sede. Xitanos que trafican coa droga como único sistema de sobrevivencia, pero os ricos van mercárllela ali ao lado. O tema da droga é un tema que é salientado tanto en Ana Morrissey como en Leonardo dos Fontanillos, e tamén en Vedellas, nos tres aparece o problema da droga. Aparece o problema da droga porque é un asunto. O escritor fala do que sabe, do que vive, do que aprende, fundamentalmente do que é. Iso é así. E ele fala da droga porque tiene cos seus fillos adoptados, sobre todo co fillo, unha moi mala experiencia neste aspecto. Coñece moi ben o tema e trata extraordinariamente ben. Eu deixaría aquí o tema e dialogamos, se lhes parece, porque hai moito